Pois eu son a máis vella de Carmiña de Venera. Son unha rapaza da Coruña, bueno, unha muller da Coruña que acabou na música por casualidade e que aprendiu tamén que a música quen somos e quen son eu, non? Porque ao final criei-me na Coruña, obviamente non me criei en galego, pero si co tempo fui entendendo determinadas cousas e a música ensinou menos a divertirme, tamén me ensinou a saber quen son. Na escola escoitaba de todo, non? Eu sempre escoitei a música que me poñía meu pai, meu avó, miña nai, pero despois, claro, son da xeración xabarín, eu criei-me con churras e con o do futbolín. Criei-me cos Diplomáticos, cos Herdeiros da Cruz, pero escoitaba de todo, desde Nana Muscuri ata rock and roll. Escoitan o que lles chega polos seus medios de comunicación, polos seus códigos, que supoño que Zetangana, Badgial, Nati Peluso, non sei, cousas que eu tamén escoito porque sempre me interesa entender como pensa a xente nova, non? Eu creo que tes que ser necesariamente maior ou morres ou tes que ser maior pero non carca, eu non quero ser carca, entonces gustame intentar entender os códigos da xente nova. Escoitan o que lles gusta, igual que todos nós ao longo da historia. Eu creo que o meu público é de todo, eu creo que hai xente que me escoita polo que digo e xente que me escoita a pesar do que digo e iso é o que máis orgullosa me fai sentir, non? En realidade. Bueno, eu creo que a música é consecuencia, nunca é causa, non? Creo que podería cambiar algo, sí. Podería cambiar algunha mente, sí. Podería abrirse algunha mente, sí. Pero creo que as mentes que se abrirían xa estaban destinadas a abrirse, de calquera das maneiras. Pero creo que a sociedade é sempre a consecuencia, o sea, a música é sempre a consecuencia da sociedade, nunca é a súa causa, non? A súa capacidade de influencia, a súa transcendencia é anecdótica. Xa, o que pasa que, bueno, eu loito desde a desesperanza pero sin contemplar a deserción. Creo que ao final a historia trátase de... Sabes cando se pode curar unha enfermidade? Cando se diagnostica, non cando se nega. Aínda que a enfermidade sexa unha metástase. Hai casos de curación contra todo pronóstico. O que nunca hai caso de curación xamais é de tratar unha enfermidade que non é a correcta. Entón, nós non podemos tratar isto como se estivésemos nunha situación de diglosia. Nós estamos nunha situación de asimilación lingüística e identitaria. Isto é o que hai e é inminente. Podemos curalo? Probablemente non, pero a única maneira de curalo é saber o que temos diante, e o que temos diante é unha agonía. Un saúdo para todas as rapazas e rapaces que me estades vendo. Acordádevos dunha cousa que vos dixo. Cando vos dixan que o galego é de pailáns, falar unha lingua, dúas linguas, tres linguas, non é de pailáns. O que é de pailáns é deixar morer linguas. Eso sí que é de pailáns.